Boa tarde, só un breve saúdo para deixar todo o espazo á literatura. Agradezo a presenza de todos, con cariño especial a familia e achegados de Luisa, entre eles, autores e autoras que aceptaron o noso convite para construir entre todos unha obra singular e esta homenaxe a base de palabras e de imaxes. A de hoxe, comentábamos aí fora, é unha tarde que está poboada por unha constelación de actos, todos eles interesantes e todos eles dignos de atención. Por tanto, ainda é máis de agradecer a vosa presenza aquí. O propio Conselleiro de Cultura non pode acompañarnos, saúdo a Valentín, que sí que nos fai a cortesía de estar connosco hoxe. Este, como sabedes, é un recital literario, sí, pero, sobre todo, quere ser un encontro de afectos, un encontro de emocións, de laudatio, de celebración. É unha chega coral á personalidade e á obra de Luisa Villalta feita desde a admiración e o cariño. Como tamén xa foi o libro, como tamén o será o vídeo que presentaremos ao final. Un acto tamén de agradecemento por tantas cousas a Luisa Villalta. Ben, boas tardes. Eu quería comezar agradecéndolle aos meus compañeiros e compañeiras da Executiva do Consello de Cultura Galega pois a confianza, porque para min foi unha honra e un privilexio poder coordinar este volume que temos aquí, que temos nas nosas casas, nos nosos corazóns, que é o volume Entender para Vivir, que foi a homenaxe, unha das homenaxes, diríamos, literaria, central do Consello da Cultura Galega a Luisa Villalta neste 2024 en que, xa sabemos que protagoniza o Día das Letras Galegas e que ten continuidade esa homenaxe neste acto de hoxe. No acto imos escoitar 10, ian ser 11, finalmente fallou unha no último momento, dicía, por tanto, 10 das 15 voces participantes na obra que, explícase un pouco o modus operandi, iredes achegándovos a este atril estritamente por orde alfabética e leo os vosos nomes. Abrirá Xosé María Álvarez Cácamo, seguido Estíbaliz Espinosa, Francisco Fernández Naval, Miriam Ferradáns, Chus Pato, Enrique Rabuñal, Román Raña, Xurxo Souto, Marga Doval e Miro Villar. Agradecemos a vosa xenerosa disponibilidade para estar hoxe aquí e para acompañarnos tamén na estrea da peza audiovisual elaborada para o Consello por encarga pola produtora 13 Amarillo nesta ocasión. Con esta peza a institución pretende ampliar o ámbito de recepción dos materiais que conforman o volume. A videocreación está dende xa en acceso libre na web do Consello da Cultura Galega para todo o mundo en calquera momento e en calquera lugar. Acompáñanos hoxe tamén unha prolongación plástica desta homenaxe que a peza orixinal, fixo esforzo de traela hasta aquí, que Ana Pillado Vega, amiga de corazón de Luisa, deseñou para o libro con técnica acrílica sobre unha tea antiga, deixoume tocala, porque a arte tamén se toca, é unha tea antiga bordada a man que gardaba a súa nai Manuela Vega, a quen estou segura que tamén lle faría moita ilusión que esa tea sobreviva o tempo para homenaxear a Luisa. O libro Entender para Vivir tiña que ser, como a Luisa, interdisciplinar e polifónico. Así, dun xeito natural, configurouse como un espazo de diálogo entre persoas que mantivestes vencellos de diversa índole coa escritora e coa súa obra. Uns puntuais, outros constantes, continuos, algúns foron vencellos artísticos, críticos, en algunha ocasión, ou privados, personais. Ese foi o criterio que orientou o convite á participación no volume.
dende a convicción de que eran moitas máis as voces que poderíamos convocar si se pudiesen obviar os insoslayables límites organizativos dun proxecto desta natureza. Vencellos xeracionais e interxeracionais, afectivos e intelectuais, tecen a rede de textos que, desbordando os límites dos xéneros e dos formatos convencionais, fan xustiza á infatigable vontade da artista de explorar todas as linguaxes artísticas para facer fronte á disxuntiva entender ou vivir que expón no poema así titulado do libro Ruído. E certamente os textos dos autores e das autoras participantes funcionan como unha fiestra que nos permite asomarnos a aspectos singulares da obra de Luisa. Pois fostes vós os que escollestes nesa obra aqueles fragmentos que máis interpelantes vos resultaban para establecer con eles un diálogo que, se de entrada foi coido un diálogo íntimo, é agora aquí no libro, no vídeo, é xa un diálogo polifónico porque nele estamos convocadas a participar todas nós, todos nós. Hoxe, máis que nunca, nestes tempos en que o saber, a razón e a verdade están seriamente ameazadas como esteos das nosas vidas, queremos reafirmar con este acto a nosa vontade de entender para vivir e de vivir para entender. Poucos obxectivos vitais semellan máis mobilizadores coa poesía como ferramenta para, en palabras de Luisa, loitar contra o cansazo. Porque, como Luisa Villalta dixo, a beira mesma das preguntas están os versos e os silenzos. Disfrutemos do acto e das vosas palabras. Grazas.